O Partido Socialista da Baña denuncia que a Xunta marsina o Concello o non incluir ningunha das súas solicitudes nos orzamentos da Administración Autonómica para o vindeiro ano 2025, algo que xa ven sendo, digamos que, recorrente nos últimos anos, algúns proxectos que xa son vellos coñecidos da veciñanza e que, sen dúbida, por motivos supostamente políticos, pois non acaban sendo incluídos. Saudamos a esta hora o alcalde do Concello da Baña, a José Antonio Pereira Gil. Hola, moi bo día, alcalde. Hola, moi bo día a todas e a todos. Digo que isto saben sendo recorrente porque non é nin a primeira, nin a segunda, nin a terceira vez que falamos case sempre do mismo, algúns proxectos que se repiten como o tema de saneamentos, non entre Oitosente, compartido con Ames, coa zona tamén de Tapia, ou, por exemplo, tamén xa o famoso proxecto, non, da segunda fase dos colectores da EDAR comarca de Barcala. Sí, é certo, levamos eu creo que 4 ou 5 anos reivindicando a Xunta de Galicia pois que incorpore nos orzamentos de cada ano, este ano, un ano máis, pos orzamentos de 2025, esas solicitudes que demandamos dentro do Concello da Baña. O Concello da Baña é un concello que todo o mundo sabe, é pequeno, temos un orzamento de non chega a 4 millóns de euros, por exemplo, nese orzamento capítulo 1 consúmese algo máis de 1 millón de euros a solo en seguridade social, salarios, etcétera, etcétera. O resto, vai no día a día, no mantenimento, no pago de alumbrado. De feito, se non fora por o famoso POS que aplica a Diputación, pois prácticamente non poderíamos facer obras financieramente sostibles, porque, nós temos unha partida dedicada a eso de cartos internos, por decir de alguma maneira, que non chega a 60.000 euros, e con eso, evidentemente, non se pode facer nada. A opción que temos os concellos pequenos, os concellos rurais que non temos ingresos, é, que se nos incluya algunha das actuacións que necesitamos, que non son caprichos, que necesitamos para poder, o concello avanzar e prosperar e que non vaya, pouco a pouco esmolendo, non? Neste caso, volvemos a solicitar esas actuacións de saneamento consulta, pois esa que ben comentabas co Concello de Ames, na parroquia de Toitosende. Levamos máis de 4 anos solicitando esa depuradora que xa ten un terreno adquirido o Concello de Ames, da cal pois nos derivaríamos o noso saneamento, sempre cando, a Xunta pois se implicara, se involucrara, nos deron a partida para poder pois facer o saneamento e leválo a esa futura depuradora. O mesmo nos pasa en outras parroquias como San Cibrán, que, a día de hoxe demandan saneamento, como é normal, porque además San Cibrán é unha parroquia que está medrando, que estamos vendo que se están facendo casas novas, que está vindo xente nova, porque vemos estes últimos anos pois que hai está aumentando a poboación, non no censo, porque si é certo que temos moita defunción, porque temos unha población moi envellecida, non? Pero si estamos notando que está vindo desarrollo urbanístico, efectivamente, estáse vindo a vivir a Baña, xente aposta pola Baña, un concello de calidad, preto de Santiago, donde ti podes ter a túa casiña, non vives aí nun adosado, sino que tes esa tranquilidade, eses servicios que temos, encontrar esa xente con eses problemas, non? De abastecemento de agua e de saneamento. E a parroquia de San Cibrán é unha delas que temos interés en dotala de saneamento, pero claro, se non se lle dá pa diante a esa segunda fase de colectores de Barcala e do Concello de Negreira, onde nós derivaríamos o noso alcantarillado, por decir de alguma maneira, o noso saneamento. Sí, digamos que está fácil e doado, vamos, que hai conexión, non hai que facer unha super gran obra, porque non estamos falando nin de facer unha depuradora que vai a 2 millóns de euros, nin estamos falando dunha partida considerable, pero que para a Xunta de Galicia non supón absolutamente nada. E vemos como ano tras ano, pois no Concello da Baña non se atopa ningún tipo de inversión deste tipo, non se mete nos orzamentos pois unha partida para destinar para isto, cando vemos outros concellos que repetidamente pois teñen participación nestes orzamentos da Xunta de Galicia. Este ano a maiores, como estamos aí impulsando ese polígono industrial da Baña, pois tamén solicitábamos unha partida para urbanizar ese polígono industrial, non? Vemos que as nosas peticións pois son de maneira constante rechazadas e non se teñen en conta. Entón, pois de alguma maneira queremos reivindicar que se conte co Concello da Baña. Como foron formuladas estas peticións a través do propio Concello ou a través, por exemplo, do Partido Socialista de Galicia no Parlamento? Preguntamos ao alcalde. Evidentemente que para a inclusión nos orzamentos pois temos a representación no Parlamento de Galicia do PSDG,
PSOE, dado que nos lle transmitimos as nosas solicitudes, eles pois son os que intentan que esas partidas pois sean incluídas nos orzamentos, incluso se van a presentar unhas enmendas aos orzamentos para ver si, bueno, teñen en consideración estas partidas. Claro. A Xunta pois considera e retoma esa decisión e aporta algo para estes concellos que temos esas necesidades. Alcalde da Baña, esta marxinación que denuncian vostedes, cree que é unha cuestión puramente política? Home, vamos a ver, eu creo non, os números están aí, times os orzamentos que están asignados ás partidas, si colles un mapa e vas pintando azul ou rojo, bueno, pois vese claramente, sacando esos concellos maiores, que evidentemente, bueno, pois por presión, porque teñen un maior número de población, porque teñen maior representación en certos órganos, vese claramente que bueno, que outros concellos máis pequenos, bueno, pois que non somos tan afíns políticamente a Xunta, pois quedamos marginados. Eu creo que a Xunta ten moi fácil, se non é unha cousa de marginación, está claro que o Concello da Baña ten esa necesidade. Entonces, eu invito a Xunta pois que recapacite, que pense, que se acorde dos concellos pequenos, bueno, que aquí estamos nós, pois eu entendo que o primeiro ano que solicites, bueno, pois que queda aparcado, pero de 4 anos despois, ano tras ano, solicitando o mismo, que non haya unha triste inversión para o Concello da Baña, bueno, pois un xa di, pois aquí algo pasa, non? Aquí claro. Algo pasa. O último investimento, digamos, importante, extra, porque hai outros que xa son obrigatorios, obviamente, ¿no? Digamos, centro de saúde e demais, ou tamén o tema educativo, ¿no? O último investimento importante da Xunta no Concello da Baña, cal foi? Home, eu non podo recordar así algo extraordinario, non? O colexio sí que se fixo, pero volvemos de sempre. Son fondos europeos, ao final, que regula a Xunta de Galicia, pero son fondos europeos. Non é dicir que sea unha partida concreta que distribuya dos fondos da Xunta en sí, non? Si é certo que algunha que outra subvención pois se foi asignada de 30.000, de 40.000, cando estaba, bueno, pois generalmente o anterior alcalde. E vouche dar un dato de unha subvención que solicitamos desta volta, que é para o tema do abandono dos animais, non? Desde que está esta lei de bienestar animal, pois os concellos son responsables dos cans e dos gatos que aparecen abandonados, non? Nos, o ano pasado, hasta día de hoxe, levamos gastado nunha perrera oficial, onde temos que depositados ali, están cuidando os cans que temos e os gatos, quedan aínda 3 meses por fiscalizar, máis de 24.000 euros en gastos. En gastos. Saliu unha convocatoria para unha axuda, presentamos a nosa documentación e concédennos 350 euros. Parece que se están reindo de nós. O sea, gastamos 24.000 euros, que ao final de ano serán uns 27 máis ou menos, e concédenos unha axuda de 350 euros, que económicamente, bueno, pois hai que ser sinceros, xa non nos compensa tramitala, porque que a situación que temos no Concello, justificar esas facturas supónnos facer o pago de todo o que temos anteriormente, que a día de hoxe non temos todo pagado, supón unha pérdida de tempo de funcionarios, do sistema de traballo, que por 350 euros non é por ser soberbios, pero nun gasto de 20 e pico mil euros, de que non ten razón de ser. Quero dicir, gástase máis en papel, en tramitación, do que nos van a dar. Sí. Entón, eso o que me refiro. O que non pode ser é que se nos marxine e se nos castigue desta maneira. Entonces, bueno, pois aí está, grandes inversións no Concello da Baña. Eu, pois, non me acordo si é certo do colexio, non vamos a dicir que non, pero insisto no mismo, eran fondos europeos, e si é certo que apareciu algunha que outra subvención de 30, de 40.000 euros. Pero eso para a Xunta, 30 ou 40.000 euros nos orzamentos da Xunta de Galicia son como os 350 euros que nos queren dar a nós para pagar esos 27.000 ou 25.000 euros. A ver, é o que digo eu, hai gastos que ten que asumir, non? Mantemento das estradas, só faltaría, tema de saúde, tema educativo, non? Bueno, todo, o que, pero claro, sí, pero que non vesas investimento, digamos, extra, vamos, escapando do gasto, puramente a gasto, despois de tantos anos, porque son proxectos que, insistimos, veñen repetíndose unha e outra vez, e ademais creo que pasa en máis sitios, non? Digamos que a Xunta é selectiva con este tema. Sí, eu insisto no mismo. Si colles os orzamentos que van destinados para 2025 e os pos nun mapa de Galicia, pois vas vendo
como cae eso. Non é unha lotería, vese pois onde cae, pois que son concellos, un 80% pois concellos afíns. Entonces, bueno, vemos que o Concello da Baña pois está certamente marxinado. Levamos solicitándoles reunións tanto o Conselleiro de Sanidade como por a infraestructuras desde que nos incorporamos fai 1 ano e medio e ainda non temos unha resposta. Entonces, quero decir, bueno, algo... Sí, esa é outra cuestión tamén que lle queríamos preguntar, non? Porque eu teño escuitado algunha vez, supoño que vostede tamén, e alguén yo comentaría, eso de, no, claro, é que para xestionar, para ser alcalde, para estar aí, hai que saber ir a solicitar recursos, pero que si non che atenden, que diabros vas a solicitar? Empezando por eso, claro, dirán, bueno, pues que vaya do outro partido, non? E tal, que goberno do outro partido. A ver, non parece moi susto isto. Eso non pode ser así. Hai que os alcaldes, a verdad que parecemos auténticos mendigos. Temos que andar chamando nas portas, pedindo por favor que se nos den cartos para poder facer cousas nos nosos concellos, e iso ten que acabarse. O alcalde non ten que ser unha persona que este suplicando que nos den cartos. Eu creo que iso é moi triste. Está funcionando desa maneira. Eu teño, xa che digo, solicitado por 2 veces reunións cos 2 organismos e sin contestación por as 2 veces. Só me falta, pois, ir ali, sentarme ali, estar esperando a que salga un despacho para atracalo, cousa que non é viable porque, ao final, bueno, sabemos que non funciona así, que as cousas non poden ser desa maneira. Eso é o que vemos que está fallando, que sí hai un certo trato a favor, coincide ainda por encima que políticamente non somos afíns, que somos un concello pequeno, bueno, pois esa serie de cousas pois o que implica é que, bueno, pois concellos como noso que levanten un pouco o pé e miren para outro lado. Claro, usted como se agora algún dos concellos afectados, por exemplo, pola riada de Valencia, non? Lle din, no, bueno, hai que ir ao Ministerio de Transportes ou a Generalitat, a tal consellería para que che den, non, as axudas e tal. Menudo lío, non se montaría. Non beso aos alcaldes ter que andar peregrinando, non, ali en Valencia, para que lle den axudas ou para que lle reconstruyan infraestructuras, non? O lóxico é que se soliciten e cun baremo de necesidade pois asa esas axudas. Non é bonito facer comparativas, non? Pero o sistema que traballan a Diputación de Coruña e o resto das diputacións de Galicia, como Ecopos, teñen uns criterios objetivos en donde os concellos, por unha serie de características, por población, por envellecemento, por necesidades, hai uns baremos e asignaselle unha certa cantidade. E non hai unha ideoloxía de quen goberna nese concello, nin se necesita ese concello máis ou necesita menos. Ten unha partida asignada polas características dese concello e ti distribuyes esos cartos como queres. Eu creo que a Xunta de Galicia ten que recapacitar e facelo desa maneira. Non pode ser que, bueno, pues para conseguir unha subvención de 40.000 euros que sale a convocatoria ás 12 da noite, teña que estar o alcalde de turno ou o funcionario de turno esperando que den ás 12 para entregar toda a documentación, porque xa nos pasou de presentar unha documentación, creo que eran 27 segundos pasadas da hora e quedar fora por falta de fondos. Entonces, 27 segundos? Sí. Ti gastas nun proxecto, pois o mellor que che vale facer un proxecto 2.000 ou 3.000 euros para presentar unha subvención, tes un funcionario 4 días preparando, despois preséntalo e resulta que por competencia entras fora de plazo, justifícanche que acabaron os fondos e quedas sin a subvención e gastaches 2.000 ou 3.000 euros nese proxecto máis unha semana de traballo dunha persona para nada. Entón, eu creo que eses criterios teñen que cambiar e o reparto dos cartos pois ten que ser por un criterio objetivo e non ter que andar pois con estas situacións de andar mendigando para que nos den cartos para poder facer cousas. Claro, é que isto, a ver, fai 20 anos este tipo de reparto, non, que se facía, antes era un clásico, non? Dolle os meus e os outros non lle dou, non? As fixos e tal, pero bueno, claro, estamos en pleno ano 2024 para 2025, habrá que ir cambiando un pouco tamén esta mentalidade. En fin, vamos con máis asuntos porque, bueno, non sei se quere comentar algo máis do tema este dos orzamentos. Creo que xa tocamos todos os proxectos, non? Tamén o do polígono que decía antes, que non sei se hai posibilidade tamén de que podan buscar financiación noutro lugar, non? Porque xa tiveron tamén algún contacto sobre isto con SEA, non? Con
solo empresarial do Atlántico. Sí, bueno, nos estamos tocando en todas as portas. Temos confianza en que en algún lado pues vamos a ter esa financiación. O sea, está bastante avanzado o tema, pero bueno, todo sería máis fácil pois se tuviéramos unha consignación a partida pois tamén da Xunta de Galicia, non, evidentemente. Nos vamos a seguir buscando financiación, vamos a seguir reuníndonos con diversos órganos, diversos organismos e tratar de sacar adiante este proxecto que bueno, é fundamental para o Concello da Baña. Vamos con outros asuntos, decía, o proxecto da mellora das comunicacións, non? Na zona de Lañas e Cabanas, como está, alcalde? Bueno, pois aí teño que comentar que está moi avanzado, que según me din probablemente esta semana ou a semana que ven empezarían as obras. Xa temos a parcela asignada, xa temos o estudio feito, todo aceptado, falta simplemente que a empresa que xa solicitou o trámite para poder facer a obra, xa lle foi autorizado, xa pagaron as tasas, xa teñen todo, estamos pendientes de que, bueno, en breve se poñan en marcha para, bueno, colocar esa antena, creo que ten, non sei, unha altura bastante considerable que dará pois servicio pois a zona toda esa de Cabana, sobre todo, Valiña e alrededores, non? Si é certo que tiñamos outra torreta solicitada para a zona da Carballeira, que esa sí que está un pouco máis en stand-by. De feito, teño de novo solicitada unha reunión co director da Antega para, bueno, pois intentar instar a que esa segunda torreta pois se poña en marcha tamén. E bueno, eu creo que vai ser, bueno, pois fundamental para as comunicacións no noso concello. A segunda estaría na zona de A segunda daría cobertura a zona de Vigobó, Carballeira e algo de Armida. E algo de Armida, non? Que tamén é moi necesaria en esa zona. Efectivamente. Xunto ca outra, digo, de Lañas Cabanas, porque esa... Sí, no, todas son fundamentales. A circunstancia é que, bueno, a empresa, por decir de alguma maneira, centrouse máis nunha delas, e a outra, bueno, ainda que temos xa todos os permisos, un compromiso adquirido na última reunión que tuvemos co director de Antega de que iban adiante as dúas, pero bueno, vemos que unha, así como realmente pois está a punto de facerse, pois a outra vemos que se está retrasando máis do debido. Está máis retrasada. Bueno, temos esa solicitud feita aí. Benvidas esa, por outra parte, que esa van tamén con... non foi sin tempo, non? Como diría o outro. Sí, son cousas desas curiosas, porque están aprobadas, hai un orzamento, xa non depende do Concello, pero bueno, ao final tes que, insisto no mismo, parece que os alcaldes temos que andar mendigando e pedindo favores a institucións que ao final pois é a súa obligación facer estas cousas. Claro. E no tema de estradas, como está, alcalde, as obras? Creo que xa se rematou, ¿no? Co pintado, por lo menos aí na zona de Lañas. Sí, a carretera de Lañas podese decir que está rematada, quedan, bueno, cambiar unha rejilla que nos quedou así un pouco susta en dimensión, se vaise ampliar un pouco polo tema de un sumidoiro para que, bueno, pois non aparezcan problemas despois de que a agua non desalosa o suficiente, pero bueno, está pintada e de feito, bueno, xa está en marcha a solicitud da segunda fase, non? Xa tuvemos contactos na Diputación, temos a documentación pois prácticamente toda en mans desta institución, polo que me din que, bueno, neste pleno da Diputación non sei se non me garantizan que vaya, pero en diciembre contan que non fagan pleno, no mes de enero pois será unha das subvencións nominativas que vaya a ser pleno. Eso darános pois opción a firmarse a un convenio e intentar na primavera do ano que ven pois darlle continuidade a ese tramo de carretera. E despois temos aberto tamén unha das obras do Plan Marco, denominada Arriba e Outros, en donde, bueno, pois tiñamos unha zona na Carballeira en Vigobó que estaba moi deteriorada e acabose de asfaltar ahora mismo, que ao rematar irán para unha entrada de unhas viviendas en Corneira, e tamén unhas entradas dunhas viviendas en Seoane. Son as obras que temos agora abertas e bueno, contamos que se podan acabar antes de fin de ano. Moi ben, ademais teñen pleno ordinario a semana que ven, bueno, pois un dos asuntos que vai ir é unha moción que non comentamos antes, relacionada tamén con esas solicitudes para os orzamentos, non, da Xunta. Pretenden levar este asunto, nunca mellor dito, pois ao último pleno ordinario, donde se vai a tratar un pouco de isto, ¿no? Sí. Aparte de outras cosas, ¿no?
Sí, a nosa intención é elevar unha moción para, bueno, levar o apoio de todos os grupos do goberno do Concello da Baña e, bueno, solicitar a Xunta, pois isto, non, que se nos teña en conta estas peticións. Levamos tamén unhas modificacións das ordenanzas para o tema de concellos emprendedores, unhas bonificacións do IBI, do IAE e do ICIO para, bueno, as futuras empresas que se establezcan no Concello da Baña. Levamos tamén unha bonificación do ICIO para unha obra que están facendo os veciños de San Mamede de Bonte ali no cementerio, que a intención de, bueno, pues colaborar con eles e facerlle unha bonificación o máximo que nos permite a ordenanza, creo que do 90%, para que, bueno, pues podan, bueno, non sufran ese gasto a maiores de todo o que están facendo de mellor ali nos panteóns. E, bueno, levamos tamén o padrón do liso, que, bueno, con esta subida do canon de Sogama vémonos obligados a facer unha subida tamén no noso recibo do liso para intentar, bueno, pois, aplacar esta subida que nos mete agora Sogama. E pouco máis, algo de robos e preguntas. Canto vai a subir, alcalde, se non o pode comentar? Bueno, temos que tratalo, ainda non temos definido, porque o informe de Secretaría de Intervención falanos de máis de preto de casi un 30%, cousa que non vamos a facer esa subida, vamos a intentar aplacala da maior forma posible, asumindo o Concello parte dese gasto, desa subida do canon, pero bueno, creo que en torno a un 10%, unha cousa así, probablemente se teña que facer unha subida en esa línea. Nos comentaba aquí tamén o seu homólogo de Negreira a pasada semana que estaban en conversas tanto Negreira como a Baña por esta cuestión, non? E decía que, bueno, no caso de Negreira son 20 anos que leva sin moverse, digamos, a tasa, non, do liso, non, sin a Baña. Si supoño que tamén levaría moito tempo e que, claro, hai que actualizar os prezos. Sí, na Baña incluso se chegou a facer algún que outro rebaixe do recibo cando foi a época da pandemia, cando as necesidades dos veciños eran bueno, pois máis imperiosas entonces unha maneira de colaborar pois fui facendo incluso, xa digo, algunha baixada, fixose tamén algunha subida puntual do IPC que era moi pouquiño, un 2% ou algo así, pero a día de hoxe, bueno, pois encontrámonos coa obligación de que o ano que ven o recibo do liso debe de ser prácticamente absorbido na súa totalidade por os beneficiarios e, bueno, nos vamos, mentras non lo permita o goberno, por decir de alguma maneira, pois colaborar por parte do Concello en parte nese pago do recibo, pois vamos a tratar de facer as subidas mínimas, non? Si é certo que, bueno, temos o informe aí de Secretaria Interventora en donde nos marca que a subida que ten que rondar eso, así un 30%, por aí debe de andar, pero bueno, vamos a, como digo, a poñernos de acordo e intentar pois asumir a maior parte dese gasto por parte do Concello con fondos propios e facerlle unha pequena subida aos veciños. Claro. Que se sabe, en canto ao canon de Sogama, digamos, a Xunta se comprometeu, non, digamos, a financiar unha parte dese incremento, sabemos se vai ser así? Non temos nada de maneira oficial, pero que sí se anunciou foi que se iba a asumir unha parte desa, pero é curioso porque vamos a ver, absórbese esa parte cos fondos de compensación local, quero dicir, si nos daban, pois, non sei, mucho unha cantidad, por decir algo, imagínate, o fondo de compensación local, si eran, non sei, 40 millóns ou 50 millóns a repartir entre os concellos, pois en vez de repartirnos eso, xa se nos vai a quitar a parte que vai a Xunta aportar. Entonces, quero dicir, a Xunta aporta, pero ao final quita os dos recursos que íbamos a ter os non aporta un extra, senón que aporta do que xa aportaba, non? Efectivamente, senón que os concellos, a través do Fondo de Compensación Local, vamos recibir menos, porque esa parte xa directamente non la quita a Xunta para facer fronte teóricamente a ese 40% que di que vai a absorber ela. Entonces, ao final, sácanos do que nos vai a dar, non nos aportan un ingreso a maiores. Eso está nos pasando con todos os concellos, cada vez se nos dan máis competencias, pero non se nos asignan fondos para esas competencias, non? Entonces, eso que está facendo é lastrando os concellos a situacións económicas, bueno, pues caóticas. Caóticas, non? Veñen demandando tanto a FEGAN como concellos, incluso concellos grandes, non? Que veñen asumindo servizos, gastos que non lle corresponden, non? Dígase sanidade, educación,
Tema, en fin, de axuda no fogar, non? Servizos sociais, que é un dos máis gravosos. Casi todo cae en riba dos concellos e vemos que hai administracións que siguen sin aportar, digamos, o que deberían de aportar. O Concello é a primeira institución que se encontran os veciños ao salir da súa casa, son os que nos piden solucións, os que nos piden que colaboremos, e nós evidentemente tratamos de facelo. Entonces encontramos nunha situación que ofrecemos certos recursos que despois non son financiados. Entonces, bueno, eso é o que nos leva a esta situación de moitos concellos de estar pois constantemente nunha tensión de tesorería pois brutal, non? José Antonio Pereira Gil, alcalde da Baña, moitísimas gracias por estar hoxe connosco. Moitas gracias a vos por contar comigo. Un saúdo.